Rabella márcase o verán do 2021 como horizonte para que as piscinas da Praia da Concha Compostela sexan unha realidade. O Concello de Vilagarcía asinou hoxe un convenio co Colexio de Arquitectos para poñer en marcha o concurso de ideas. Vemos que vanse presentar un montón de arquitectos que agora mesmo estamos máis acostumados a facer vivenda unifamiliar, que neste momento é unha moi boa oportunidade, moi boa ocasión para os arquitectos para facer un proxecto realmente chamativo, neste momento con un pouco de aire fresco que lle vai dar especialmente pensamos que os nosos cativos ese turismo, como ben decía Anselmo, moito máis familiar e que vai potenciar esa praia Concha Compostela que tan boa falla de fai. No marco do acordo, o Colexio encargarase de redactar as bases do concurso, publicitalo por toda España e a nivel internacional, prestar soporte técnico e participar no xurado que escollerá os mellores deseños. A proposta gañadora recibirá un premio de 7.000 euros e a adxudicación do contrato para redactar o proxecto construtivo. Vai ser unha axuda logística, digamos, a hora da organización, que foi o que se firmou agora o convenio para sacar as bases do concurso e todo isto, e despois a hora de escoller os participantes, de escoller os premiados, porque vai ser un concurso moi aberto, o que se pretende é que se presente xente. Haberá un segundo premio de 3.500 euros e dous accesits de 2.000. O obxectivo é atraer o máximo número de participantes posible para contar con diferentes visións do proxecto, que se converterá nun dos principais atractivos turísticos de Vilagarcía. A situación mudou, a situación que temos agora mesmo non é a situación que tiñamos a finales do ano 19, que foi cando se comezou a plantear isto. Entonces, ese turismo novo que vai haber, esa forma de vida ou sí que vai mudar. A construción dunhas piscinas nas inmediacións do Piñeiral da Concha é unha das propostas máis innovadoras incluídas no programa electoral dos socialistas vilagarciáns para dinamizar a praia urbana da Concha Compostela.